Que tal, saúdos, como están? Moi bons días. O 26% da poboación aquí en Galicia supera a barreira dos 65 anos. En aproximadamente 15, un de cada tres galegos e galegas acadará esa cifra. Son datos estes que temos compartido con vostedes en moitas ocasións, pero que estes días imos analizar aquí desde la Voz de Galicia nestas xornadas Somos Maiores. Hoxe ímonos a chegar o que se pode facer desde un municipio, desde unha localidade galega, desde esa administración a máis próxima, desde os concellos para atender a este colectivo o de maiores que cada vez pues representa un segmento máis amplo da poboación. Ímolo descubrir hoxe chegándonos ás terras de Soneira, da Costa da Morte, ímonos a chegar hoxe ata Vimianzo para coñecer o que ali están a facer para atender a este colectivo. Poderíamos dicirlles iso, de que imos conectar con Vimianzo, pero unha boa representante dese concello, Mónica Rodríguez, alcaldesa, acompáñanos hoxe aquí no plató da redacción central de La Voz de Galicia. Que tal? Moi bo día. Moi bo día a todos e a todas e nada, encantada de estar aquí. Queremos falar de prioridades, de retos que existen desde a administración máis próxima, de como se xestionan ademais os recursos para atender a esta parte da poboación, os nosos maiores en esa aposta por un envellecemento activo, non? Desde Vimianzo, hai realmente esa prioridade dese envellecemento activo para atender os seus veciños e veciñas? Pois desde logo, dende o Concello de Vimianzo é unha máxima prioridade. Somos conscientes que somos un concello rural, un concello onde temos un porcentaxe moi alto de xente envellecida e, lóxicamente, pois esa veciñanza que somos conscientes que nos precisa. Entón, dende logo, dentro das posibilidades, non, dos nosos orzamentos, pois sí que teño que decir que pois todo o noso esforzo día a día en poder pois atender todas esas peticións, de manter vivos todas esas programacións, actividades que temos en curso e dende logo pois temos varios programas, non? Digamos que dentro de programa estrella ou programas estrella nestes momentos pois pode ser o programa Actívate, que eu creo que é un programa Actívate Maiores, que é fundamental, é o plan de soidade, non? Dentro de outros servicios que xa o Concello de Vimianzo pois leva atendendo, pero sin lugar a dúda calquera deles son moi importantes e para o Concello de Vimianzo é unha auténtica prioridade mantelos e dende logo tamén o obxectivo de poder mellorar día a día. Imos a amosar isto, porque seguro que nos siguen neste encontro digital desde moitos municipios que comparten, pois, é posible que ubicación, pois na periferia, número de habitantes tamén. Dicía ahora a alcaldesa que, bueno, pois, o número de habitantes, as circunstancias, as características, todo isto marca. É importante telo en conta para explicar, por exemplo, o Servizo de Axuda no Fogar. Este programa non ten lista de agarda. No Concello de Vimianzo, como se consigue isto? Bueno, pois, dende logo, primeiro, pois, mantendo esa prioridade, non? Sobre todo orzamentariamente, pois temos que escoitar e coñecer de primeira man con ese grandísimo traballo que fan desde servicios sociais e, dado pois, esa información que nos trasladan, ver que hai unhas necesidades que sabemos que temos moitas outras, non? A veces, pois, realizar obras, facer outras melloras que tamén nos gustaría, pero creo que estamos a falar dos nosos veciños e desas necesidades que eu creo que non poden esperar. Non é unha obra que se pode facer este mes ou se pode facer para o ano que ven. É unha necesidade que hai que atender. Entón, dende o momento que Servicios Sociais e dende a súa, neste caso a concelleira da área, pois nos traslada estas necesidades e entonces sesa SAF, sesa calquera outra das actividades non en este caso de envellecemento activo. Do SAF, pois, a día de hoxe, é unha aposta importante orzamentariamente falando dentro do Concello, porque primeiro tamén quero recordar que non é unha competencia municipal, que deberíamos estar contando con apoio orzamentario pois por parte neste caso, apoio autonómico, pero dende logo o que si sabemos que é algo que non pode agardar. A lista é cero. Dentro do Concello de Vimianzo, a día de hoxe non hai ningunha solicitude, tanto neste caso, de libre concurrencia, porque a dependencia, digamos, dentro das dúas partes, non do SAF, de libre concurrencia e dependencia, a libre concurrencia é o que primeiro chega a demanda dos nosos servicios e é o que poñemos en marcha, pois, se nos permite a situación, pois en 24 ou 48 horas o tratamos de facer e de atender.
eu dicía o de mirar, non? De comparar os veciños, veciñas de outras localidades e tamén desde outros equipos de goberno, non? En exemplos como este que amosan esa prioridade, non? Que explicábamos ao inicio, ten este concello neste caso pois para que a súa aposta sexa firme en canto a ese envellecemento activo. Dato importante ese relativo a ese servizo de axuda no fogar que mencionaba a alcaldesa, tamén teñen un proxecto que é bastante novedoso na provincia da Coruña, bastante excepcional porque é das poucas localidades que teñen unha vivenda comunitaria, non? Que teñen vivendas comunitarias. Pois así é unha vivenda comunitaria que está, abriu as súas portas no 2005, é unha vivenda comunitaria que nestes momentos ten 12 prazas. Aí sí que teño que decir que hai unha lista de agarda. Lóxicamente, repito, a demanda en residencias a nivel autonómico, pois eu creo que é unha necesidade que todos e todas coñecemos. Entón, dende o Concello, pois, ademais, con unha financiación pura dende o Concello, é dicir, 100% pagado con fondos municipais, para nós pois unha vez máis non é un esforzo, pero tamén coñecemos pois a necesidade. É verdad que isto é unha vivenda comunitaria que simplemente pois é xente que realmente pois non ten moita dependencia, senón xa tería que estar nunha residencia, non? O que serían usuarios de grado 1 e a lo máis con grado 2, senón a partir de aí pois xa tería que pasar a unha residencia. Pero sendo conocedores todos e todas das listas da garda que hai para entrar nunha residencia, pois para a nosa veciñanza que precisa e que despois de coñecer, non, ese traballo previo desde servicios sociais, non, o traballador social que nos informa de si é posible pois que se poda acoller, non, como usuario na nosa vivenda, onde dende logo é acollido, non, porque iso suma a realidade que temos da soidade tamén no noso municipio rural, entonces tamén pois é algo que damos cobertura tamén a esa demanda. A idea pois é que todo eso pudera pois non ser unha vivenda, ser un fogar, pero a día de hoxe pois ten esas 12 prazas e seguiremos traballando sin duda para poder pois seguir ampliando, tendo maior cobertura de prazas. E iremos además comentándolo tamén nestas xornadas porque efectivamente a oferta non chega para atender toda esa demanda, complementos, neste caso exemplificados en recursos municipais como estas vivendas. Para os que residen nos seus domicilios, teñen tamén certos servizos a domicilio de comedor, non, para cuidar un pouco a alimentación, o lavado das prendas de roupa. Como xurde este proxecto de, por exemplo, comedor sobre rodas? Pois, tamén coñecendo a realidade, tamén é un servizo que se puso en marcha no 2005, ambos, e, pois tamén con fondos municipais 100%, tampouco temos ningún financiamento extra para estes dous servicios, e tamén, pois, dado que ese veciño, veciña, que precisa, pois, dese comedor sobre rodas, no sentido de que, non haiga a posibilidade, non, de poder facer, pois, a súa propia dieta, e, sobre todo, cando necesita duns cuidados recomendados por ese médico de familia e demais, pois é a posibilidade de que esas dietas controladas, non, donde previamente, reitero, tamén servicios sociais, os técnicos neste caso que fan esa valoración previa, pois tamén podamos conceder ese servicio e todos os días lle leven esa comida, ademais, donde se elabora dentro dun comedor dunha cociña propia, e aí teñamos ese traslado diario pois a cada un dos domicilios, que tamén, claro, é algo que non dixen e tamén quero matizar. Somos un concello de 14 parroquias, un concello moi disperso, un concello moi grande, e donde todos estes servizos que acabamos de mencionar, pois todos eles tratamos de facer con moito esforzo a cada un dos nosos lugares, non a cada un dos 133 núcleos que ten Vimianzo, e de aí pois tamén poder que a xente non teña que desplazarse, non só no comedor, neste caso, ou na lavandería sobre rodas, sino todos os que acabamos de mencionar, pois que nos tratamos de poñer a disposición e levar pois estas actividades ou ben a esa parroquia ou ben ao domicilio do usuario ou usuaria. Despois lle preguntarei por esa complexidade, porque a demografía vai cara onde vai e temos aí todos un reto, aínda máis probablemente desde as administracións, pois como decía, porque todo isto que estamos mencionando, pois desa ampla porcentaxe, como dicíamos, ligado a fondos municipais, así que, ten aínda máis esforzo, non, detrás. Hai un plan novidoso que é o Plan Soidade, moi recente, creo que 2022, non? Cal é a razón? Despois de todo o que estamos comentando, de dicir, pois precisamos tamén atallar as necesidades dos nosos maiores neste ámbito.
Pois sí, así foi. Pois isto é unha novidade de 2022, onde, bueno, gracias a un programa piloto por parte da Diputación da Coruña, pois Vimianzo, dentro do conxunto de outros dous concellos máis da provincia, fomos seleccionados para facer, pois digamos, poñer en marcha, non, esta programación que, como dixen, é unha experiencia piloto, que a cal, pois, además, estamos, bueno, moi agradecidos que se elixira Vimianzo. Lóxicamente non se elixiuse por uns parámetros, por algo además que vou enumerar, non? Primeiro, por un concello rural, segundo, porque o porcentaxe de población envellecida pois é un porcentaxe moi alto e a maiores dentro da dispersión, non, dentro da provincia, pois tamén como lugar da Costa da Morte. Entón, bueno, con eses e outros parámetros fomos seleccionados, pusemos en marcha con un traballo pois durante moitos meses. E aquí tamén quero, además, facer un agradecemento especial a todos os traballadores do Departamento de Servicios Sociais que, en consonancia con unhas antenas, e agora digo que son as antenas, que son pois esa xente que diariamente está en contacto coa nosa xente que se sinte soa, ou que vive soa ou que se sinte soa, non? Creo que é importante os dous matices. Entón, pois, pode ser esas antenas, que ademais podo dicir que conseguimos 80 voluntarios ou voluntarias que se ofreceron a trasladarnos de maneira anónima, digamos, cando coñecen un estado de alarma ou un estado de ese veciño ou veciña que está pasando pois, ese momento de soedade, non? E dentro desas antenas pois, nos encontramos o panadeiro, médico de familia, a farmacéutica, pois, directivos das asociacións, a pescadeira, decir, cada un desos que día a día pois, ten esa toma de contacto, non, con ese veciño que se sinte só ou que vive só, pois é o que nos traslada, non, a través desta canle, a través aos nosos servicios sociais, pois é o que lle traslada. Entón, dunha vez que recibimos esa información, en este caso o traballador ou traballadora social do Concello, pois fai o seu traballo, non? Lóxicamente, pois fai esa visita, fai ese estudio e a partir de aí, digamos, o máis importante deste programa, ou unha das cousas máis importantes que tamén o apoio que damos anexado a este servizo que consideramos que, como digo, é algo recente, pero algo que está funcionando, algo que coñecemos de primeira man que era unha necesidade, pois era poñer tamén anexado, como decía, ese apoio psicolóxico, non? Entón, con profesionais, neste caso co psicólogo, que, é dicir, nunha vez que Servicios Sociais pois fai o estudio previo, pois o psicólogo acude a esa vivenda, non? Entón, pois, bueno, aí empezan as tarefas importantes de poder coñecer de primeira man e tamén ver cales son esas necesidades, non? Non temos un servicio de psiquiatría na comarca con un funcionamento adecuado, polo tanto, isto é algo que pois, nos ven sumamente ben, é algo moi necesario, a cal pois, tamén me ves obrigada a agradecer a Diputación de que esta experiencia o Concello de Vimianzo pois, poda ter en marcha e o cal pois, vemos que nos dou unha posibilidade de poder coñecer máis a fondo unha demanda real dentro do noso rural. Bueno, fíxense todo o que se pode facer desde unha administración local, desde un concello, desde esa administración máis próxima. Aínda temos máis, porque se isto non fose pouco, Plan Soidade, esas vivendas comunitarias, do máis destacado que estamos mencionando, ese servizo de axuda no fogar que, como dicíamos, non ten esa lista de agarda, saben cal é a situación en moitos, na meirande parte das localidades galegas. Tedes o plan Actívate, que incorpora un aspecto que mencionábamos antes moi importante, porque cantos maiores nos poden estar vendo que, sobre todo despois da pandemia, tiveron que dar o salto tecnolóxico digital sí ou sí, por pura necesidade. Ese programa que hai en Vimianzo non só atende pois, aspectos culturais, máis lúdicos, musicais, non, incluso deportivos, para que teñan pois, unha actividade física, unha condición física mellor, senón que tamén hai actividades, pois, por exemplo, para que aprendan a manexar ben o teléfono móvil, non, o smartphone. Sí. Pois así o é. Bueno, a verdade que digamos, unha programación moi completa, como decía ao inicio, pois quizás unha das programacións estrella que temos neste momento, porque esa programación Actívate de maiores, pois dentro desa activación mental, física, que podemos incluir baile social, tamén a maiores, xantar de maiores, balnearios, excursións, actividades culturais, deportivas, con todo eso, con algo fundamental, todo isto que acabo de mencionar, ou a gran maioría delas, sobre todo os talleres de memoria, que lle chamamos así, esa activación
tanto mental como física, que tamén levamos ás parroquias, non? Que tamén é o punto clave onde aí nos desplazamos con profesionais para mellorar esas actividades dentro da programación, pois, incluindo estimulación cognitiva, risoterapia, musicoterapia, xogos, pois, información sobre a saúde e esas novas tecnoloxías, como ben mencionabas, pois, o uso do móvil, non? Oxe, todos e todas pois, sabemos o necesario que é, porque, bueno, pois así non lo pon a sociedade e cada día pois, é máis necesario utilizar un móvil das novas tecnoloxías ou outros, porque incluso tamén pois, clases de ofimática e demais, pois aí pois, tamén con profesionais facemos, organizamos dentro das parroquias según as demandas. Teño que decir que cada día o incremento, cada temporada non, que facemos de outubro ao mes de maio, pois podo dicir que en esta nova tempada que xa abrimos as inscripcións, incrementamos cerca de 30 persoas máis, estamos cerca das 200 persoas que están pois, neste programa de Actívate para maiores, vemos que está sendo un éxito, vemos que é unha necesidade e vemos que gracias a isto pois, tamén os nosos maiores pois, poden tamén disfrutar dese uso móvil, do WhatsApp, das redes digitais, non? Que, bueno, pois, que todos tamén cada día pois, tamén é un entretenimento e tamén unha ilusión, a verdad que nos trasladan é que, bueno, algo que sabemos e temos, bueno, conocemos de primeira man, non a demanda que ten, pero tamén pois, a gran satisfacción e a mellora, non? Que pois, fai que esa activación ao final mental, non só física, sino mental, pois tamén axude a que día a día pois teñan non esa activación pois en plena forma, sin olvidarnos pois todas as actividades culturales e deportivas. Balnearios, excursións, non? Sí. Un pouco de todo. Bueno, a verdad que, bueno, a excursión, pois tamén facemos unha semana, agora, pois o próximo venres, van a Tenerife, unha semana para maiores de 55, a verdad que disfrutan, eu creo que esa posibilidade, eu creo que é unha xeración que temos que valorar, que non olvidarnos, non de toda esta xeración, todo o que viviu, todos esos traballos, todas esas situacións que eu creo que hoxe se merecen máis que nunca pois ese cuidado e esa atención con estas excursións, con esas saídas a balnearios que solemos facer pois polas Rías Baixas, ese baile social que facemos, inauguramos ademais no día de onte, pois que facemos todos os domingos e que tamén pois temos a verdade que é un baile moi concurrido e bueno, pois a nosa intención é poder pois coidar non os nosos maiores que eu creo que precisan pois desa atención, dese cariño e de poder pois mimalos da mellor maneira. E insiste moito en levar todas estas actividades ás parroquias. De non ser así, non? De non facilitarlles tanto, seguro que, polo menos ao inicio, estaría un poquinho máis dubitativos, non? Ou non se animarían tanto. Pois mira, asegúrolle que, coñecendo Vimianzo, se non facemos este esforzo, non que lóxicamente é un esforzo económico, se non trasladamos con estes profesionais esa non a actividade que sexa, non o facemos nos locales sociais de cada parroquia ou non imos a casa, a vivenda do usuario, estou segura que estaríamos falando nada que ver do número de usuarios que a día de hoxe temos pois admitidos en cada unha das actividades, non? Iso é a clave, volvo a decir, é un esforzo económico por parte dun concello, pero lóxicamente entendemos que é unha prioridade, xente maior, xente que ao mellor por circunstancias bueno, vive sola, mellor non pode conducir, cada día pois a conciliación, non? As familias, pois as persoas máis jóvenes teñen que ir a traballar, se desplazan, non están nas casas, non hai que nos traslade, pois neste caso mellor pois o centro do noso municipio, que neste caso pois é Vimianzo, e somos conscientes que non habría quen fixera ese transporte. Entón, tamén temos que conocer as circunstancias de cada un de nós. Unha, o concello disperso que temos, a cantidade de núcleos e pois creo que a nosa obriga é buscar solucións para poder atender, para que esos servicios tamén pois podamos atendelos conocendo as necesidades, non as circunstancias son as que son e eu creo que xa é clave de que nos vayamos a cada un desos puntos para poder así, bueno, lóxicamente, eles a elas poder disfrutar. E non sei se hai algunha demanda a que non puderan dar resposta ao que digan, non? Desde o departamento, como alcaldesa tamén que digan, temos que insistir, sobre todo nestes próximos anos, nesta dirección. Parece que está todo moi ben encarrilado, non? Igual, bueno, pues, as carencias do día a día ou as debilidades que poden xurdir no día a día, pero non sei se hai algo, se hai algunha asignatura pendente. Bueno, eu creo que son das que digo que sempre todo é mellorable.
todo. É dicir, é certo que facemos un esforzo en todo o que se pode, que está no noso alcance, pero estou segura que se pode mellorar máis. Entón, o noso objetivo é seguir mellorando. É dicir, antes che comentaba, non? Sobre a vivienda comunitaria. Eu creo que un objetivo para o Concello de Vimianzo pois sería convertir eso nun fogar. A gran diferencia é o número de prazas. Pois nestes momentos non damos cobertura, a lista de agarda para residencias da comunidade pois é unha lista de espera tremenda, non, da valoración de dependencia. Entón, unha de outras moitas, porque todo é mellorable, pero unha delas sería convertir esta nosa vivenda en fogar residencial, que, bueno, conseguiríamos un maior número de plazas. Despois, pois, este apoio psicolóxico, e esperemos que a Diputación nos siga apoiando e podamos melloralo incluso, é dicir, porque é necesario, e estamos convencidos que é un servizo que nestes momentos, bueno, pusemos en marcha e, dende logo, non podemos volver atrás, temos que mantelo, entón tamén é algo que precisa tamén do seu orzamento, da súa financiación, e isto todo tampouco é algo que sea unha obriga, nin unha competencia das administracións locais, así que tamén pois, aproveito a rogar que dende, en este caso, os organismos non que teñen a obriga, pois sí que necesitamos máis apoio financeiro para poder levar a cabo, pois, si cabe, mantelos e si cabe, pois poder melloralos. Pero, sin lugar a dudas, sempre se pode mellorar e a nosa población, o noso porcentaxe, como decíamos antes, pois é un porcentaxe moi alto e eu creo que eles son unha prioridade e o teñen que ser. Vai ser un dos grandes desafíos, non? Non só das grandes administracións, senón tamén das pequenas, por como se está movendo a pirámide de poboación. Decía eu que en 15 anos un de cada 3 galegos vai superar esa barreira dos 65 anos, o galla que ademais ese envellecemento activo pois sexa así, non? Que sumemos anos pero chegando en mellores condicións, por lo tanto, aínda máis xente para atender, como se pode xestionar isto desde un concello? Bueno, pois, dende logo, necesitamos apoio, non, de outros organismos superiores e eu creo que iso ten que ser un compromiso. Sabemos, pois, o rural en Galiza como é e eu creo que iso pois, é unha obriga que temos calquer político, calquer goberno, sabe que iso ten que ser unha prioridade. Eu creo que pois, a pirámide nos di como vai a ser nos próximos anos e eu creo que iso ten que ser un compromiso que temos que adquirir todos. Dicir, sin lugar a dúda tamén dende o lado municipal, pero eu creo que precisamos non dese apoio de outros organismos que teñen as competencias e que, lóxicamente, pois, fagan un esforzo para que todo isto se poda manter e que podamos seguir coidando dos nosos maiores. Que lle den esos maiores? Que lle den os veciños? Que lle transmiten de todo o que están a facer desde o Concello? Bueno, a verdade, teño que dicir que eu creo que, bueno, unha gran maioría pois están satisfeitos. Eu creo que esta é unha tarea para min, persoalmente, teño que dicir, e sobre todo agradecer o traballo da concelleira María José Pose, que é que leva esta área, un traballo de moita sensibilidade e algo que, bueno, a min pois me sensibiliza moitísimo cando escoitas, cando palpas, cando ves. Somos un concello rural onde todos e todas nos coñecemos e cando escoitas esas peticións, non, de que che ven pois un fillo, unha filla, un neto, precisa axuda, non? Lóxicamente, pois esos maiores que, bueno, eses veciños que viven con estos maiores, pois ou viven solos ou precisan, mentras que pois esa xente que convive con eles ten que ir a traballar, pois precisan desa axuda e desa axuda de profesionales. Entón, pois, bueno, eu creo que podo dicir que hai un contento, que hai unha satisfacción, pero, dende logo, non podemos olvidarnos. Eu creo que temos, como decía antes, que mellorar e que temos que seguir escoitándos e seguir poder pois facendo esta labor que eu creo que é tan necesaria e a cal pois eu creo que é unha, digamos, unha área ademais onde hai pois os sentimentos se che poden poñer a flor de pel e eu creo que esa é a línea de que ten que haber un esforzo dende sesa Concello, sesa Deputación ou sesa Xunta de Galicia, pero que debemos pois traballar e seguir traballando para poder mellorar. Bueno, pois ese esforzo, ese compromiso que existe ou non, neste caso, pois un fantástico exemplo para abrir estas xornadas de Somos Maiores cunha localidade que amosa desta maneira pois este compromiso para atender, para cuidar
e tamén, bueno, pois para darlle aos nosos maiores a mellor vida posible, porque aquí falamos de cuestións lúdicas, verdade, de excursións, de balnearios, pero tamén desa atención prioritaria xa para os que teñen certos graus de dependencia que precisan aínda máis desa axuda. O futuro irá por aí, pero sirva de exemplo que estades a facer desde Vimianzo. Mónica Rodríguez, alcaldesa, un gusto, grazas por abrir ademais estas xornadas nesta mañá de mércores, e dicía ademais a alcaldesa pois que é unha xeración que hai que cuidar, non? Non se queda son en verbas, en palabras, senón que hai fantásticos exemplos no seu municipio. Esta semana vanse para Tenerife, non? Pois sí, alá se van e, bueno, quero tamén, se me permites, pois agradecer a todo o equipo de Servicios Sociais do Concello de Vimianzo, a súa concelleira, como dixen antes, sin eles non sería posible. Entonces, se me permites, un agradecemento especial a todo ese equipo humano maravilloso que no día de hoxe conta o Concello de Vimianzo para poder traballar e seguir traballando nesta área. Bueno, pois todos estes servizos, programas que lles enumeramos neste encontro digital, grazas, como sempre, a todos vostedes pola súa atención, un fantástico exemplo para falar deste embellecemento activo desde os municipios, desde as localidades galegas. Que se está a facer en concellos como de Vimianzo? Bueno, pois isto que nos contou a súa alcaldesa, Mónica Rodríguez, o dito, grazas por acompañarnos. Moi boa tarde e moitísimas gracias. E a vostedes, grazas tamén, como sempre, pola súa atención.